que dan dereito á promoción de ascenso. O Cruceiro de Io é precisamente o equipo que chegará á Estrada ese domingo do Salmón. Cambiamos de asunto para a outra historia que tamén se chegou hoxe ata a Estrada, neste caso é o proxecto Brúxula, un proxecto que tenta de achegar internet de maneira segura aos nenos, pero tamén aos menos nenos. Falaba esta mañá o alcalde José Antonio Dono sobre ese proxecto. Forma parte do proxecto Avanza do Ministerio de Industria, como sabedes, este proxecto Brújula, que lo que se trata, bueno, pues é de levar as novas tecnologías a toda a población. Concretamente, neste caso, pois se trata de que os nenos utilicen internet, pero o utilicen con seguridade. E ademais, pois de forma amena. Non só vai dirixido aos nenos, non a pais educadores, porque si ben é importante que estas novas tecnoloxías sean de utilización masiva por toda a población, non é menos importante que, sobre todo, os menores, pois utilicen estas tecnoloxías con total seguridade, porque sabemos todos os peligros que ten a rede. Por outro lado, a Estrada, que é un concello pioneiro no tema das novas tecnoloxías, no tema da estrada digital, que polo tanto ten, e todavía estamos montando máis centros, ten moitos centros e ten moito traballo feito en cursillos de formación nesta cuestión das novas tecnoloxías ou das tecnoloxías da comunicación. Eu creo que é importante neste caso, por lo tanto eu creo que o que debemos de facer é animar a que todos os nenos e xóvenes poidan acercarse a este autobús e poidan ver como se pode utilizar internet con seguridade. Así que o que temos que fazer desde aquí é animalos. Como xa digo, temos acceso a internet no Concello da Estrada, fácil, tanto nas casas, con todos os programas que se fixeron para compra deste tipo de ordenadores para a utilización da nosa rede. Temos, como sabedes, máis de 2000 afiliados a nosa rede, que é un número importante, moi importante, e que, polo tanto, tamén é importante que, xa que hai tanto acceso, pois ese acceso se faga con total seguridade, como xa digo, sobre todo no caso de menores, que é importante. Todo iso que trata este proxecto, pois un pouco é de divulgar a utilización destas tecnoloxías, pero de xeito seguro por parte dos nenos. Así que, polo tanto, tanto educadores como pais e nenos, é conveniente que conozcan este proxecto e que, polo tanto, os animamos a que visiten o autobús.